María, o feminismo sempre está, digamos, de non de moda, sino aí presente para que... Sempre non está, pero debería pero estar. Pero debería estar, vale. Sobre todo na literatura. Pois sí, neste caso, Galaxia na colección de feminismos acaba de sacar a traducción ao galego de O meu pecado mortal, o voto feminino máis seu, de Clara Campoamor. Clara Campoamor foi escritora, foi política... naceu en Madrid no 1888 e tivo que exiliarse logo a Suiza e foi alá onde faleceu, non? Foi unha das grandes impulsoras do sufraxio femenino. E por culpa deso, tivo incluso para defendelo, tivo que incluso enfrentarse aos seus propios afins. Os seus compañeiros que non querían que votaran as mulleres. Non querían porque les decían que as mulleres estaban moi influenciadas pola Iglesia. Pola Iglesia, pola religión, claro, e incluso polos seus maridos, claro. Pero, bueno, realmente polos maridos podía ser un non, porque tamén habería maridos de esquerdas. Entón, pero decían que estaban, sobre todo, os de esquerdas decían que estaban moi influenciados pola religión. E que entón iban a votar á dereita sempre. Entón, por eso non querían que as mulleres votaran, non? Calquer caso, no 1931 aprobouse o voto feminino, e no 33 votaron por primeira vez. E entón parece como que lle deron a razón, porque saiu, ganou a dereita abrumadoramente. Pero eso fixo que a partir dese momento ela empezou a notar que o seu arredor efectivamente había rencor, había rechazo, e bueno... Bueno, non pero a súa nada, labor está claro, recoñecida ela decía que o problema desas eleccións foran os fallos da propia esquerda, porque no 36 decía que cando se no 35, sí, a seguinte foi no 36, que foi cando realmente ganou a esquerda, porque corrixiron eses fallos e tiveron que foron nunhas eleccións locais. Sí, no Frente Popular foi cando ganou abrumadoramente, non? Entón, ela estivo calada desde ese momento, desde que empezou a defender o sufraxio, cando se aprobou as primeiras eleccións, e todo estivo calada. Pero chegou un momento que dixo, non, eu agora teño, dereito a dar a miña opinión e a explicarme. Non? E o que fixo pois, foi escribir este libro, O meu pecado mortal, en relación a ese rechazo que sentiu, que parecía eso, que cometera un pecado. E explica pois, todo o proceso. Non? De feito, o primeiro capítulo... é precisamente os motivos, non? O primeiro capítulo titúlase así, por que defendín o voto feminino, non? E iso, ao longo de 21 capítulos, pois vai nos dando as súas razóns e vai explicando todo ese proceso. Moi ben, pois é unha lectura que, sobre todo, creo que debería ler as novas xeracións. Para ver o que costou chegar a donde estamos. E, desde logo, nos tamén recordar a estas pioneiras que, gracias a elas, podemos ter os dereitos que xa por ser humano, pero que moitas veces non podemos exercer. Pois xa saben, O meu pecado mortal, O voto feminino, Emma e eu, Clara Campoamor.